A ver, vamos a ver una cosa. ¿Cómo que no puedo aparcar aquí? No puede aparcar aquí. Está todo lleno, el parque Tenemos lleno. un aparcadoiro muy grande. Soy amigo. Aquí no. Ah, ¿tú eres el aparcacoche? No. Toma, apárcamelo, dale, porque si no tengo tiempo que Calloso me va a llamar. Escúchame. Bueno, a ver. No, ni me lo quiere aparcar, ni me deja aparcar. Porque no sé, porque hay normas novas aquí, no se puede aparcar. A ver, pero sí, No se pero sí. puede, no Escúchame, si no está todo lleno esto. Está todo cheo, claro que sí. Y él está vestido No se así, puede. digo, es el No. aparcacoche. Pero ¿cómo no le se va a doy poder? el Tú coso no para- sabes quién es este hombre. Bueno, igual. Quizás es por las gafas. Si me quito las gafas. Ah, claro. Claro, ahora sí, ¿no? Bueno, deixa máis chaves que trato de... ¿Lo aparcas tú, Galloso, por favor? Sí. ¿Ves? Pero a xente cando chora, tú vas que chorar. Sí, pero eu choro moi ben. A ver. Chora. No, pero con lágrima, ¿eh? No, estaba con lágrimas, sí señor. Sí señor, qué grande. Ostras, pero en 3 segundos. No, pero es brutal. ¿Cómo fas? Joder, pero como fas? Para xa, hostia. ¿Pero tú crees en un horóscopo? Creo en un horóscopo. Imagínate, ahora buscas Géminis y Piscis. Hombre, es que eso va a ser lo que hagan. Géminis y Piscis. Una compatibilidad moderada abajo, siendo una pareja desafiante pero fascinante. Sí. Claro. Pero sí, siempre miro compatibilidades. Sí, que pueden tener una relación bastante intensa. Conflictiva, pero intensa, con diferencias emocionales y demás. Pero bueno, a mí que me gusta la intensidad en las relaciones, creo que sí, podría ser. Quiero aclarar que mi voz aguantó la campaña electoral, pero no el aire acondicionado de México. Señor, qué barbaridad. A ver si hay un agua ahí. Señor presidente. O último programa foi bastante duro. Montei un pollo, soltei pois todo o que pensaba e tiña pois retido de fai xa varias galas. Que era unha pena, que hai veces que hai correccións por parte de coreográfica e non por parte de interpretación. O traballo desta peza costoume moitísimo traballo en casa e logo ver pois que a valoración, como sempre, remata sendo por tecnicismos moi pequenos, breves e pobres. Gustaríanos que tirases un pouco de recursos, tirar un pouco de recursos naturais. A verdade é que dame pena que anoten pouco ou que den poucas xustificacións, que teñan favoritismos, cando hai xente por riba de min que ten fallos coreográficos e se dispomos puntuación. Tens que sentir orgulloso con que che digan o erro que ti veches é que hai espazos baileiros na coreografía. Sí, claro, pero como estamos en bailamos e non en interpretamos, ese espazo equivale a sacar un 6, o que dis? Penso que podería ser un pouco máis calmado, pero para nada me retracto sobre o que dixen. Que vamos comer? Claro, non che comentei nada, ¿no? Imos facer ayuno intermitente. Ese ayuno de 12 horas xa está superado. Vaya Dios con él. Sí, Vaya Dios con él. Menos mal que caíste da burra. No, ¿Qué era eso de estar tantas horas sin comer, 12 horas sin comer? Unha persona No, desfallece, un eurodiputado 12 horas sin comer, cae ao suelo, desmayado. Que no. Imos facer outro tipo de ayuno. Imos facer o ayuno que puxo nas súas redes sociales Paula Echevarría. Entonces, según Paula Echeverría, cando vamos comer nós? Que ayuno vamos facer nós? Pois imos comer solo nos meses con R. Ala vai! Onde vai? Mira pa ali! Pois este me dá loro. Ti tamén andas falando dos cataláns e lá vai. Escapou. Escapou, gallego. É así. Tamén marcharon as plantas. Tamén marcharon as plantas. Mira, eu das plantas deixo conta lá que eu hei de adivinar quen fui, xa te digo. E vou poñelo fino filipino, ou fina filipina, porque eu hei de adivinar quen levou as plantas. As plantas estaban recén postas. Puxenas o lunes. O lunes a que hora? La tarde. E cando foi este roubo? Antes de noite, cando vin tirar a basura, que están aí os contenedores, faltaban Cantas plantas había? 9. 9 plantas. Que plantas eran? Calanchoes. Caranchoas. Calanchoes, ti! O día que sepamos quen foi, Desta noite non sale. desta noite non sale. Non sale. O sea que podemos ter exclusiva, o lunes abrimos o programa ca exclusiva. A mellor mañán xa. As pelotas de Eric poñenos nerviosos. Se parou. Hola, Estrella. Escapan as pelotas aquí. Escapan. Tan vivas. Ves, aí vai a mí. Adiós. Que celosa, que celosa. Pero que pasa con as pelotas aquí? Hai xente seria e hai na informal, en todos os lados. Paco! Onde vai Paco? Ostras! Perdimos a Paco.
Igual tirou para casa el solo. Déxame chamar a San Marcos aí. San Marcos, nave Galloso 2 a San Marcos. Adiante, San Marcos. Recibímolos, tripulación da nave Galloso 2. Estades todos ben? Sí. A maioría ben. Un detalle. Está aí Paco. Como Paco? Pero él non está con vos. No, aquí non está. Xa aparecerá, cando non o busques. Cando non o busques xa aparecerá. Buena, mala, tempo. Cal é un municipio de Suecia? Buena. Buena. Eu creo que sí. Buena. No, es la negra, es la negra. Ah. Uy. Vale. Buena, mala, mala, buena, íbamos ao banco, quedamos co negro. E o negro será a boa ou será a máis ruín? A boa. No. Pois, bendita confusión que tiñades, Era outra, era a buena. Abrimos un expediente por desaparición que de seguro vostedes coñecen ben. A Garda Civil e a Policía Nacional investigan a desaparición dunha pontevedresa de 37 anos. Sonia Iglesias desapareceu o mércores á mañá. Foron os compañeros de traballos que deron a voz de alerta ao darse conta de que non chegaba a tenda de roupas naquela é xefa de sección. Sus compañeras vieron que a la hora de entrar no llegaba, entonces lo que hicieron fue llamarla al móvil, no cogía y llamaron a su marido. Saiu de casa acompañada pola súa parella, da que se despediu para facer uns recados. Esa foi a última vez que a viron. O único que está claro é que o día da desaparición, Sonia e a súa parella saíron xuntos do piso que compartían para dirixirse a unha zapatería. En ese punto, perdese a pista. Máis de 15 anos despois, a de Sonia Iglesias segue sendo unha das desaparicións máis enigmáticas de España. Un misterio que aínda continúa sen resolver. Os veciños da travesía das escolas públicas, unha pequena rúa que sae da gran avenida García Barbón, cualifican de estrambótica obra municipal que reformou o que antes era un monte pechado por dous muros. Fora da Cámara, moitos residentes apoian a Xosé Domínguez Cholo, o xubilado que está tutelando a protesta contra o Concello de Vigo. Nos digan a los vecinos si isto é legal, non é legal, lo van cambiar, non lo van cambiar, o qué. Hai que tomar cartas en el asunto para dar unha solución a isto. Este patio non pode estar así. Protestan porque a obra, sempre segundo a versión destos veciños, reduciu as prazas de aparcamento para engadir unha beirarrúa e un paso de peóns que non levan a ningures. No, o paso de peón non dá a ningún sitio. E además é imposible como van a tirar todo este muro se aquí non pasa nadie a pie. A ver. Toma, póntela. Si o mandamos al solar non é igualiño que King África. Que vos parecería se lle probamos a Galloso o gorro de King África? Hombre, para mí sería unha honra, pero non sei si... Yo te veo más de bailarina, Galloso, que haciendo los coros. Ai, pero non yo deixas. Para as próximas galas aquí ¿Pero en qué Galicia. quieres que cante? Galloso canta. Quero que se poña o gorro. Póntelo, toma. Sí. Póntelo. Oh, esto. Toma, ponte el gorro. Esto. Exclusiva da Penaltis xunto con Javi Guillén, con noso compañeiro. O Deportivo deixará de ser de La Coruña e galeguizará de maneira oficial o seu nome o vindeiro mes de maio. Nunha data moi sinalada, xa vostedes poden intuir, maio, Galicia, data sinalada para os galegos e galegas. Creo que non me vai a gustar, sinceramente. Bueno, dixo pesca no, e dixen, hostia, conmigo, lévala clara, lo, que te basas para que non digas que non che vai a gustar. Pois o tema dos animais mortos e todo iso, a min... Tamén practico moito a pesca sin morte. Que é o que máis che gusta da pesca? Que é o que máis me gusta, a sensación de ter un peixe enganchado. máis che gusta, porque realmente ese é o momento no que eu estaría pasando peor, digo, por min e polo peixe, porque que tensión, a min é que realmente non me motiva nada o que me estás contando, pero totalmente de respeto, e hai moitos homes que lles gusta facer eso. No, igual non podes vir a pescar, pero podes dar unha robaliza de vez en cando. Pois bueno. Os xoves saben a tradición aquí na terra dos picheleiros, porque aquí os amantes da boa cociña teñen unha cita ineludible cunha boa tapiña de callos, e viñemos a un dos que sabe moi boas. José, como estamos? Cantos kilos de callos fas ti aquí ao día? O día non, a semana. A semana pois ando cunha media de 10 kilos de garbanzo ca súa correspondiente carne. Dependendo do que teñas de encarga, pois podes facer hasta 12 kilos, e logo no verano pois baixas a 6, 7, pero non podes deixar de facelos. Non se poden deixar de facer nin se queren, verán.
A ver, Paulo, no hagamos de esto una tragedia porque no lo es. Esto es una maravilla, es una suerte que estemos aquí. He pedido a la directora que me dejase hablar de ti, porque tú sabes que no nos conocemos de nada, pero siempre ha habido como muy buena afinidad. Pero hay algo que creo se te ha olvidado, que estás en un concurso. Tremendo. Porque todo el mundo recibe opiniones del jurado, por cierto, pagado, que no debería ser arma arrojadiza. O sea, nosotros somos profesionales y tenemos una opinión, os guste o no os guste. Y es una lástima, con la grandeza que tienes como ser humano, que no me cabe la menor duda, que siempre surge una tensión innecesaria. Todo este tejemaneje que surge aquí, para nosotros es demoledor. ¿Que has evolucionado? No nos cabe la menor duda. Pero también evoluciona otra parte del equipo y va pasando y tal. No te lo tomes como arma arrojadiza, lo he repetido 8 veces. No, esta noche la puntuación que te vamos a dar es un 4. Botei unha tarde morreando en Liberty de Santiago e acabei co frenillo da lingua inflamado de rozar cun dente de abaixo que teño torto aínda hoxe en día. Pero o primeiro morreo foi en Donadana. Claro, tes aí... Moito sacou pa fora a lingua. Ahora está todo mundo na casa, ca lingua fora, intentando ver se está con frenillo. Hasta dar cos dentes de abaixo no frenillo. Torto. Teño para dentro igual. Debe ter para dentro e tal. Igual o frenillo tamén todo un pouco pa fora. Imagínate ese médico cando chegas ali por urgencias, teño o frenillo inflamado, é lo que van de facer, bueno. Lidarte, non? Como lle dices a... Mira, non podo morrarme moito porque teño un dente medio torto. Palante, hai que ser sufrido e hai que darlle. Hai que xogar lesionado. Como di Sabina, non sei se o mundo está ao revés ou son eu a que vivo cabeza abaixo. Porque os vellos para as residencias, os nenos para as garderías e os cans para as camas. Ou para as oficinas. Din os que están a favor que ter ao carón de ti a túa mascota mentres traballas crea unha contorna favorable, mellora a productividade e reduce o estrés. Yo no comparto la idea. Si el perro está bien educado, no hay ningún problema. Se vas para traballar, non vas para estar co can. E tampouco creo que sea bueno para el animal, ¿no? Estar encerrado. As oficinas pet friendly están cada vez máis en auxe, pero non todas as contornas laborais se prestan. A esa conclusión chegou o Tribunal Supremo, quen desestimou a petición dun abogado de Pontevedra que quería acudir co seu caniche á sede xudicial. Os cidadáns están xogando moitas cousas, non? O feito de que haxa un animal de compañía, un can, un gato, pode, digamos, desviar a atención hacia o propio animal. Se un preso lle entra a usted pola casa, usted que faría? Coller unha escopeta e matalo. Bamba! Oxe, en vellos contra novos. Veciños do cárcere de Monterroso. Como é un pouco vivir ao lado dun cárcere? É case como un veciño máis. Para mí está moi ben. Siempre estamos un pouco no punto de mira. Vas por aí e preguntanche, de onde eres? Monterroso. Suelen conocerte pola cárcere. Normal, é como vivir nunha vila que non teña cárcere. E cando ves noticias de que igual escapa algún preso ou algo así, dache máis inseguridade? Dá un pouco de miedo. Eu axudaríalle a que escapara máis lexos. Incluso lle poño o coche. Dir, bueno, terei que pechar mellor as portas, non vai a ser que igual teña un veciño máis na casa. Seguros, bueno, hai guardia civil, hai tráfico, pasan por ali. Por exemplo, se un preso lle entra a usted pola casa, usted que faría? Coller unha escopeta e matalo. Pum, pum. Se me dá tempo a sacar a escopeta, saco, Intentalo solucionar polas boas. E estás a favor ou en contra da cadea perpetua? Depende del delito. O que merece que, pues sí. Claro, se matas personas, ti vas a ir á calle e valo seguir facendo. En cambio, igual se roubaches un banco ou calquera outra cousa destas así que son máis levadeiras, pois igual non. Cada persona ten o seu motivo tamén. Bueno, que dentro desto non son motivos, pero... Sí. Non estou a favor da cadena perpetua. Pasas aí toda a tua vida e logo si de repente se demostra que eres inocente. E da pena de morte? No, aí non estou de acordo. Considero que ollo por ollo e dente por dente. Non hai que matar a ninguén. Todo depende tamén do que fixera esta persona. Violadores, asasinos... A ver, violadores igual non. Os violadores capalos. Eso de matarles... Amé, eso sí que non. E prometemos que Eva Iglesias nunca vai volver a imitar a... ¡Nueva línea! Yo quiero que me des un besito nada más. Quiero que me des un beso. Que me deje loco y me deje preso. Quiero que me des un beso. Un beso nada más. Quiero que me des un beso. Yo quiero robarte un beso. Quiero que me des un beso. Yo te lo